Bueno, Lugrís, despois dunha etapa en Cuba, na Habana, cando chega a Coruña e se establece outra vez aquí, vai ter unha actividade incansable en moitos ámbitos, todos vinculados a un proxecto colectivo, pero do que el forma parte, ese proxecto do que falaba vostede de construción da galeguidade e que se materializa pois, en toda unha serie de institucións, de iniciativas nas que Lugrís está sempre. Lugrís, a característica que está sempre presente. Unha delas é a da propia Real Academia Galega, da que forma parte. Entón, en primeiro lugar, sería, bueno, falar desa cuestión, da presenza de Lugrís en iniciativas como esta, como a da Real Academia Galega e o seu papel. O tema é moi suxestivo falar de don Manuel Lugrís Freire no que a min me gustaría chamar cunha formulación non moi política, máis ben moral, Lugrís Freire na causa da galeguidade, porque xa o Lugrís Freire anterior á constitución da Academia no ano 1906 é un home que ten unha biografía ao servizo da causa da galeguidade moi importante. É un emigrante dos máis fecundos que hai na Habana, xa antes de 1900, e de feito que unha revista das características da gaita gallega saia do seu numen e das súas mans proba que el xa tiña un criterio e que non estaba dando paus de cego, que hoxe faría isto e mañán podería facer outra cousa, quizáis noutro sentido, porque a biografía de Lugrís, desde que regresa da Habana, vai ser unha biografía a dun home recto, non só recto moralmente, senón que o seu camiño é recto, porque o Lugrís Freire que está entre os fundadores da Academia, o Lugrís Freire que no ano 1907 é o primeiro orador agrario nun ámbito como o do medio rural no Betanzos de 1907, o Lugrís Freire que vai estar na Liga Gallega con Murguía, o Lugrís Freire que vai estar en distintos momentos da vida da Real Academia Galega, o Lugrís Freire que vai estar no Partido Galeguista, ou o Lugrís Freire que como presidente da Academia no ano 1934 está íntimamente vencellado a unha das cousas máis fermosas e grandiosas que teña feito Galicia, que é o monumento a Curros Enríquez aquí na Coruña. Non hai en Galicia un monumento a un escritor en calquera lingua, galego, castelán ou latín, tan importante como a ese. Eu estou vendo a fotografía de Lugrís Freire, do alcalde da Coruña, con don Niceto Alcalá Zamora o día da inauguración dese magno monumento que é o monumento feito por Asorei a Curros Enríquez. Ese día el pronuncia un discurso breve, o protocolo non permitía máis, pero un discurso moi fervoroso como discurso republicano. E, bueno, como hai moita xente que se esquece da condición republicana de certos persoeiros nosos, non debemos esquecernos neste momento porque sería mutilar a súa biografía, que el foi un fervoroso republicano e demostrouno nas palabras daquel elocuente discurso. Por certo, eu sempre teño dúbidas e como aquí estou falando para persoas que en moitos aspectos saben moito máis que a min de Lugrís Freire, gustaríame saber como foron os últimos meses ou as últimas semanas de Lugrís Freire, porque Lugrís Freire morre en febreiro do ano 40, polo tanto pasa os 3 terribles anos da Guerra Civil in partibus infidelium, digo en latín para que se entenda mellor. As autoridades franquistas, os falanxistas,
os que querían mal a Lugris Freire por motivos políticos ou polos que fose, nalgún momento exerceron sobre aquel home, que xa era un home de moita idade e de quebrantada saúde, exerceron algunha presión negativa, algunha presión inicua. Gustaríame, en todo caso, no prólogo que eu estou comprometido a facer en breve para a colectánea que se vai publicar, se non teño outros datos, porque agora non teño máis que preguntas, como pregunta, con letras mayúsculas, penso deixala nese prólogo, porque hai moito tempo que eu me fago esa pregunta e nunca teño atopado a persoas que me dixeran algo. O que pasa que, claro, xa casi o máis vello son eu, e eu tiña 7 anos o 18 de xullo de 1936, pero teño falado deste punto concreto con Isá Díaz Pardo, por exemplo, que tiña prácticamente 10 anos máis que a min, e Díaz Pardo non sabía nada, pese a que o tema, claro, interesáballe. Non sei se falando con persoas maiores, pero eu debín de ter esta preocupación cando xa os meus maiores para min eran persoas, bueno, como Díaz Pardo ou xente da súa xeración. Pero, bueno, como Lito é un minucioso investigador da vida e da obra de Lugris Freire e os amigos que hoxe nos acompañan, pagaba a pena ver se aínda na tradición oral de Sada e da Contorna queda algunha noticia de como viviu aqueles momentos aquel home, o home que recibiu aquí na Coruña a don Niceto Alcalá Zamora, que aínda que non era un home moi de esquerdas, non deixaba de ser unha cousa moi detestada para o franquismo, que é ser presidente da Segunda República. É o home que inaugurou o monumento a Curros, e Curros pois é a espada levantada contra o clero e a espada levantada contra moitas das ideas que ten a dereita, sin que Curros fose revolucionario, que certamente non o era. Polo tanto, se se poidese escribir a biografía íntima de don Manuel Lugris Freire nos 3 anos da Guerra Civil e nos poucos meses que van desde o final da Guerra Civil a febreiro do ano 1940. En todo caso, como a pregunta que se me fai agora vou responder porque limiteime a facer unha pregunta que eu creo que ten a súa importancia. En todo caso, o Lugris que está na causa da galeguidade, aínda que eu non creo en milagres, creo na dialéctica da historia, que é que no que hai que creer. Bueno, non deixa de ser significativo que don Manuel Lugris Freire naza no ano 1863. Nace con cantares gallegos. De ter tido un pai ou unha nai que lesen en galego, poderían lerlle aos 3 ou aos 4 anos algúns dos poemas de cantares gallegos e ali estaríase incubando o seu galeguismo. Probablemente non foi así, pero non deixa de ter un certo simbolismo o feito de que Lugris naza no ano de cantares gallegos. É o home que naceu con Cantares Gallegos, que é o libro fundacional da nosa literatura, o libro auroral, realmente, pois que logo estea fundando unha revista monolingüe en galego na Habana, estea na Liga Gallega, estea antes entre os fundadores da Academia Galega, estea logo no Seminario de Estudios Galegos, estea no Partido Galeguista, estea na causa republicana con acento ou con música galeguista, pois parece que eso viña cantado. E logo está claro que se botamos unha ollada á súa bibliografía, a súa bibliografía é moi significativa. Eu creo que don Manuel Lugris Freire non era un gran gramático, pero escribiu unha gramática galega da que hai 2 edicións, nunha época en que non había gramáticas galegas. Había a bella gramática de Saco e Arce de 1868, pero que era daquela prácticamente inencontrable. Entón, o señor Lugris sabe unha cousa, que os escritores saben o galego, pero non saben ben como escribilo, non saben, cando se trata de 2 construcións gramaticais, cal é a máis axeitada, e non hai un libro que consultar. Pásalle
Aos contemporáneos de Lugrís o que lle pasou a Rosalía. Rosalía escribe cantares gallegos, como ela di no prólogo, sin gramáticas nin dicionarios. Pois ben, os escritores contemporáneos de Lugrís, que manual consultan? O de Saco e Arce é un manual non só de 1868, senón que apenas se atopa. Polo tanto, o galeguismo daquela é un galeguismo que protagonizan poucas persoas, e como dixo, creo que foi Otero Pedrallo, pero anos despois, nós tiñamos que facelo todo. O propio Otero Pedrallo ten que facer teatro, ten que facer oratoria, ten que facer novelas, ten que facer xeografía, ten que facer historia. Por exemplo, en Cataluña, nesa altura, xa as cousas eran distintas. Os intelectuais que están comprometidos coa causa catalana, uns como Pompeu Fabra, fan lingüística, fai o gran dicionario que fixo Pompeu Fabra, outros fan novela, outros fan poesía, pero concretamente os da xeración nós, que son posteriores a Lugrís Freire, teñen que facer todo. Otero Pedrallo cultivou todos os xéneros, e bueno, isto é o que lle pasa a Lugrís. Lugrís fai teatro, pero Lugrís fai relato, Lugrís fai poemas, e Lugrís fai unha gramática, cando de feito, bueno, non está titulado como filólogo románico ou como filólogo en xeral, pero o que hai é unha ambición ou unha intención patriótica, de patriota da cultura, e estou seguro que o feito de que haxa en pouco tempo dúas edicións da gramática, que a gramática foi vendida, e se foi vendida é que se consultou. E os libros non se mercan para tiralos, salvo casos excepcionais, senón para consultalos. Por iso hai unha segunda edición. Aínda con algúns erros que ten esa gramática, que non está feita por un lingüista de oficio, pois cumpriu unha misión e fixo un favor aos escritores e aos lectores da época. Algo así moi semellante ao que alá polo ano 65 fixo Franco Grande, no franquismo, con aquel dicionario galego-castelán, que moita xente tivo que utilizar ese manual, bueno, para sair do paso que planteaban problemas, sobre todo os escritores. Entón, neste sentido, creo que na historia do galeguismo debe de haber moi poucas biografías tan importantes como a de Lugrís Freire. Pero claro, tamén convén, aquí estamos homenaxeando a Lugrís, e Lugrís ten as suficientes virtudes para que o homenaxeemos, pero tamén nos temos que dar conta, igual que facía eu, a facer unha pequena incursión na súa gramática, que el non é un lingüista de oficio, que el non estudou en ninguna parte filoloxía, polo tanto, nesa gramática o que fai cando acerta, pois realmente ese acerto procede do seu talento e da súa capacidade de servizo que ten a causa cultural do país. E cando acerta menos é porque, bueno, non ten os coñecementos técnicos que eu que sei, en Cataluña Pompeu Fabra, por exemplo, xa tiña. Non é o poeta máis importante do seu momento, non é o dramaturgo máis importante do seu momento, estando entre os máis importantes, quede ben claro, non é como autor de relatos curtos o narrador máis importante, pero que é moitas cousas. Entón, estudada a súa figura en conxunto, estamos ante un patriota da cultura, dentro do que eu chamaba a causa da galeguidade, que é moi difícil no seu tempo, no anterior ou no posterior, encontrar unha figura destas características, desta ambición e desta eficacia, como foi a vida e tamén a obra de Lugrís. Independentemente do traballo que logo fai ou na Academia Galega, antes de ser presidente e cando é presidente, do traballo que fai no Seminario de Estudos Galegos ou no Partido Galeguista. Simplemente vendo a súa bibliografía, que é unha bibliografía polifacética, que é unha bibliografía moi plural e moi ampla, na que se ve que el sabe que hai que loitar en todas as frontes, porque, bueno, aínda son poucos os escolleitos naquel momento.
Eu penso no prólogo, que pasa que agora estou casi improvisando, non teño na cabeza o texto que eu comentei hai poucos anos na Voz de Galicia, que se titulaba Verbo ou O Verbo. O Verbo. E aí hai unha apreciación sobre o idioma moi importante, porque el debe ter lecturas indirectas de literatura sánscrita en algunha obra, diría que de teatro, e se non é así nas páxinas de Lugrís, sei que é así, porque na literatura sánscrita, nalgúnas delas, a xente poderosa, a xente da alcurnia, fala nun idioma e a xente que non é da alcurnia fala noutro ou fala unha modalidade popular do outro idioma. Iso é o que el ve, dice, cuidado, que o fenómeno o que eu estou asistindo aquí na sociedade galega dábase xa antes de Cristo na sociedade da India e, en todo caso, está expresado na literatura sánscrita. O idioma chamado popular, que parece ser que popular ten unha connotación negativa ou de desprestixio, para el ten unha connotación positiva, como ten para Curros Enríquez, que é o seu gran mestre e o prologuista do seu primeiro libro de poemas, porque Curros na introdución de Aires da miña terra, que é un poema que el titula Introdución, di que o galego é importante porque é a lingua de Afonso X Sabio, porque é a lingua da nosa nai ou dos nosos avós, porque é a lingua de Rosalía, porque é a lingua de Macías, pero sobre todo é importante porque é a lingua dos de abaixo, dos traballadores, dos que súan. Eu recordo, sendo pequeno, xusto porque era a lingua dos de abaixo, eu era fillo de labrego, iso era un desprestixio, mentras que para Curros, mestre de Lugrís, é unha nota de prestixio. Nesa liña sigue el, tanto en algún poema como nese texto, que é o primeiro texto en prosa en que se reivindica a condición aristocrática do noso idioma popular, dito coa miña formulación, que creo que non coincide exactamente coa de Lugrís. Polo tanto, eu agradezo moito á Asociación Irmán Suárez Picallo que me dean a ocasión, tal vez por ser presidente da Academia, pero se non fose presidente da Academia quedaría moi doído que non se me pedira un prólogo para esta magnífica colectánea, que é unha colectánea que arrecadou Lito, porque quería falar de todas estas cousas, quizáis nese momento, con un pouquiño máis de orde, cunha formulación un pouquiño máis precisa co que estou facendo nesta improvisación oral. Así que estou moi contento de que se me invite a colaborar non só neste programa, que se ha de emitir, supoño, nun vídeo, pero sobre todo no prólogo no que eu hei de dedicarlle a reflexión que unha figura como a de Lugrís merece. Eu diría que a figura de Lugrís está bastante esquecida, ou está preterida, ou non está tida en conta como é debido, quizáis porque non escribiu unha obra mayúscula nin en teatro, nin en narrativa, nin en poesía, nin a súa gramática é a dun filólogo de oficio. Pero, bueno, as persoas hai que xulgalas polo que fixeron no conxunto da súa vida, deixando a súa actividade práctica como galeguista, que empeza antes da fundación da Academia e termina co final do Partido Galeguista, que é no 36, pola desgracia da sublevación fascista. A súa obra literaria, como creo que xa dixen en algún momento, no conxunto é unha obra moi valiosa, ademais é perfectamente representativa do home que sabe que hai que deixar de facer teatro para facer poesía, hai que deixar de facer poesía para documentarse e facer unha gramática, porque é necesaria para a causa non só para a causa literaria, para a causa da Galicia a que el quere servir neste momento.
Eu estou seguro que, ademais deste vídeo, esta coletánea de textos, por un lado inéditos e por outro textos pouco coñecidos e textos sobre el, pois isto vai contribuir a que a figura de Lugrís sexa menos descoñecida, menos preterida. Probablemente o libro non vai ter o éxito dese libro de Belén Esteban, pero nós procuraremos que esta colectánea sexa unha colectánea que chegue pois a donde teña que chegar, a bibliotecas, a escolas, a institutos, e con tal motivo temos que facer pola figura de Lugrís todo o que haxa que facer. Non fai falta que eu diga, porque vostedes xa o saben, pero non fai falta que eu fose neste momento presidente da Academia. Calquera que estivese aquí de presidente ou simplemente de académico sabe que un dos actos que temos que facer para presentar este libro vai ser aquí, independentemente de que se faga en Sada, de que se faga noutros lugares da Coruña, pero hai que facelo aquí, baixo o retrato de don Manuel Lugrís Freire, e ese día pois será un día, como decían na miña aldea cando eu era pequeno, cando un poñía o traxe de comer ben, traxe dos domingos, que era un día que hai fume na igrexa. Ese día haberá fume na igrexa, será un día de festa.